destes bons quedarnos... días. Ou quizás antes destes bons días, se Moira me fai o favor de tirar Constitución. Yay, we are alive. Son a forma moi Salvación ou Salvación. normal. Nótate feliz. Comezas... Sí, bueno, estás soñando, o que ti queiras que esteas soñando. Que estaría soñando, Moira? Eu creo que estaría soñando con típica con xabaríns, tipo, cago en Dios. Na batalla dos Sevarins. E logo os Sevarins están aí tranquiliños, portándose ben, non atacando a Desi. E mentres estás soñando vendo eses Sevarins, empezas a ver como parece que se van poñendo a dúas patas e cambiando o seu corpo, e ves que son uns sátiros. Empezas a ver o teu redor e veste de novo nas terras salvaxes das fadas. Ves algunhas fadas voando, ves eses animais observándote de forma estrana. Empezas a sentir a sensación literal de que estiveras no Feywild, como se te estivera acariciando directamente o Feywild, como se xa non estiveras exactamente onde estabas durmindo placidamente no nascente. Ata que no chan ves como os sátiros empezan a facer unha das súas danzas, e ao ver o chan ves como unhas liñas paralelas van crecendo e crecendo de forma paralela, como facendo uns debuxos, e ao longo deses debuxos ves que se van cruzando con algunhas imaxes formadas por liñas, como as que miraches nos corpos das túas compañeiras, esas e moitas outras máis, e as van atravesando ata que hai un deses símbolos que supoño que recoñecerás, que é como un círculo cun borde grosso, e no centro hai varias que se enlazan como se foran clips. Sí. Esa vez que cada vez se vai poñendo máis tenue, como se fora apagando a súa forza. Empezas a ver como esa liña que saía marcando camiño, digamos, vai como empezando a facer uns fíos febles de sangue que vai cubrindo. Ti consegues manter a calma, non te despertas de forma brusca, pero tes a clara sensación de que algo grave está pasando. Esa vai a ser a túa 12 noite. Fogar, 12 fogar. Sí. Bueno. Ajá. E pola mañá, Desi, escoitas como petan na porta da habitación. Así, Larina está na habitación. Sí, pero polo que sexa non se está enterando de que están petando na porta. Por lo que sexa. Era por comprobar que non era ela. Ela está fechado. babeando toda a mesa. Larín sendo Larín. Desi ponse o seu batín negro de señora que quedou viuda 3 veces. Escoitas, Desdemona, estás aí, Desdemona? Abro a porta. E ves Hola. a Grayson moi estresado. Grayson? Creo que foi Queen. Creo que me liberou a Bacaloura. A porta estaba aberta, non estaba nin a Bacaloura ni Queen. Agora non vou participar no torneo. E por que deixou a porta aberta? E deixou uns papéis e todo desordeado na súa cama. Está escrito nesa lingua das fadas que non entende ninguén. Queen non está? No. Ai, perdón, estou... Estás moi elegante para estar dormida, No, que unha señorita ten que estar sempre preparada para calquer ocasión, non? Sí, eu tamén me puxen as miñas mellores galas. Este é un pixama de seda. É moita calidad. Sí, sei no. Bueno, que non podo participar se non atopo a Bacaloura. Vale. Ti coñeces, sabes? Se quería facer unha desas cousas que fan as fadas de maxia para quitarme a Bacaloura e logo devolverma. Unha trasnada? Sí. Bueno, a ver. Podo facer unha tirada de como se di, perspicacia para ver se é algo que eu considero que Queen faría, en plan
que faría a trasnada fora do campeonato ou intentaría adherirse ás reglas estipuladas. Vale, podes tirar. Pero che voy a responder, Morgan. Perfecto, vou tirar ahora e a ver que tal. Jaja. Porque igual, sabes, é unha merda. Tamén, pois, Como que está a pasar. Pois igual quedas sen saber. Que era a pregunta. Tes que basearte na tua experiencia. Teño que basearme na miña experiencia. A ver, escoitaches que Queen sí que dixo que iba a facerlle maxia a Moira para facer trampas ou ter axudas no seu deporte, pero non sabes se as faría neste caso fora de xogo, pola noite. Claro, é que é o que me preocupa, digamos. Vexamos. Quen sabe, as fadas son complicadas e eu aínda estou aprendendo. Pero tes que Seguro axudar, que non? Eu confío en ti. Igual hai que espertar a Moira, ela tamén sabe a lingua das fadas. Estaba pensando que mellor será falar como... Que hora é, Grayson? Xa é... A ver, é que o que pasa é que é un día que non hai clase, pero non é tan tarde. Dentro de pouco xa empezan as actividades extraescolares. Hai xente que xa saiu, O sea, que son antes das 9 da mañá? Bueno, que importa ahora? Que importa? Bueno, mira, vouche dicir o que importa. Si ti queres lidiar con Moira de mal humor, adiante. Pero podes ir ti a saudala que lle caes ben. Claro, pero eu podo ir máis tarde, a unha hora máis razonable. Despois de todo, fíjate o que che digo. Si Queen... Pero que igual lle pasou algo. Nah. De verdad que non deixou nada de nada? Sí, deixou todas as cousas. Hai un papel enriba da súa cama con textos e hai máis folios debaixo. E despois están as súas cousas por ali medio tiradas, as pequenas e as grandes. Está todo ali. Debeu abrir a porta para que escapara a bacaloura e debeu ver algo e se foi por aí a facer trasnadas ou algo e non volveu. Pero eu quero a miña bacaloura. Poidera mirar? Importache se vou botar un vistazo? A habitación? Claro, sí. podes vir a miña habitación. Pois vou a coller o coitelo, en plan... Aí o mata. O coitelo, o grimorio, e digo, pois nada, lead the way. Vamos a... Pero non podes tocar nada, porque as fadas... Eu non collín o papel por se tiña unha maldición ao tocalo. Estás avisada. Oído cociña. Si me cae unha maldición, será a miña culpa sola. Exacto. Non te preocupes. Vale, pois vaite guiando por todo o corredor, xirades, e ali a primeira porta é a que está a habitación de Queen e Grayson. E cando entras, pois ves a cama de Grayson pois un pouco desfeita e a de Queen ten como un pequeno na cama no edredón, na almofada, ten un pequeno oquiño donde entraría Queen. Pero moi pouco hacia debaixo e despois xa tes máis abaixo hacia a cama un montón de follas. Ves as follas están en branco, salvo a que está enriba de todo, que está un pouco apartada. Está como a seguinte, como se foran a empezar a escribir, pero deixaran, non chegou a escribir ningunha palabra enteira. Está en Silvano. Sí. Vale. Ok, pues Moira ten que vir aquí. Esto está como moi desordenado, ¿no? Non é... Hai algún efecto personal ou algo así na cama? Depende do que consideres efectos persoais. A súa bolsiña e as súas roupas non están aí, pero o demais, a libreta de clase, o boli e a maior parte dos obxectos é que os dela ocupan pouco. Entón hai como unha bolsa, claro. E igual hai todo. Boa refresh. Os de tamaño humano están ali, pero os de tamaño feérico non están ali. Algúns sí, hai algúns obxectos de tamaño chiquitito aí por aí tamén. Bueno, vale.
Vale, en ese caso, non sei, igual pasoulle algo. Pero podemos avisar a Shinies tamén para que atope a Bacaloura, porque Shinies ten pinta de que é boa nos bosques, nos montes. Está moi en ton ca natureza, Shinies é increíble, se a viras en acción, flipados con o escarabajo. Sí, Pero- escoitei como arrancou unha pata dunha cadeira violentamente. Sí, é verdad, é unha tía moi dura, así que non te pases con ela, No. Con este grupo, no, que xa sei que Queen pode lanzar maldicións e seguro que Moira tamén. Oh, uf, non te pases ningún pelo con Moira. Pois, pero por iso falas ti, que és moi educada e és a súa amiga. Non? Eche da cobadazo. Bueno, o importante é que vamos a atopar a Queen. E a Bacaloura. Sí, Vale. seguramente é posible, entra dentro das posibilidades que atopemos a Bacaloura. Quédate aquí, Vale. eu vou falar. Vale. Así. Pero non tardes. E se quedan mirando os obxetos como se foran a mover nalgún momento e atacalo. Grayson, Que? tardarei o que teño que tardar. Vale. Tempo. Me quedo na porta Así. para asegurarme de que non te perdas. Sí, ti fai guardia aí, que non se escape ningún dos obxectos de Queen, xa sabes que poden botar a andar en calquer momento. A maxia fai. Sí. Tiqui, Bueno, tiqui, igual tiqui, tiqui. vou a buscar un pouco a Bacaloura por se está por aquí preto. Sí, pero non toques nada de Queen, xa No. sabes. No. Empeza Rosemary. Non pode ser. Rosemary a Bacaloura. Constantino. Vale, pois... A onde vas? Ahora de pa cama a dormir. Vou á habitación de Moira porque estou preocupada por Queen, así que necesito a alguén que fale Federico. Vou a Vale. petar moi toc, toc, toc. Pois petanche na porta, Moira. Que ti estabas con ese Aquí va. plácido soño. Un plácido soño. Que tal leva o pesadelo? O levaches ben, O sueño? porque sacaches moi boa tirada, así que non che fai moito mal, pero supoño que te despertarás igualmente intranquila ou xa cos teus pensamentos libres. Sí, e non ten como ningún tipo de idea de que está pasando, solo que está pasando algo e non é bo. Vale. Pois espértase un pouco así, o típico de acabas de sair un pesadelo e tens que tomar aire antes de tal, o era o petar na porta e primeiro mirar a súa compañía de cuarto, tipo, por favor que non esté. Sí está. Pero está como facendo algún tipo de meditación, está nunha postura moi tranquila. E cando escoita a porta, ves que abre o ollo, os ollos de curuxa que ten, e manda mirar hacia ali e logo hacia ti en plan, vas ti, porque estou super concentrada, ¿no? E seré co a túa irmandad de comunión cos deuses, non te preocupes. Zas. Moira erguese, non te empata e non é así como se mora. Así que vai co pixama, que será unha camiseta e uns pantalones cómodos. Un pouco churruscada, Unha camisa. falou. Sí, tipo, ten a marca das mans nas sábanas de paz. E levántase e abre a porta, tipo, non de mal humor, pero tipo, que... Hola, Moira. Bos días. Sinto molestarte. Que esta mañá eu tamén estaba dormindo, como evidente, como que se peina un pouco, en plan, como é evidente que me acabo de levantar. Porque Grayson está...
Queen non está na habitación. E ele está como dándolle a cabeza que se lle roubou a bacaloura, non sei que, chorradas. Pero estaba me preguntando, está todo como un pouco desordenado na habitación de Queen e hai algunhas cousas en silvano que non poido entender e estaba un pouco preocupada, sabes? Poderías vir a botar unha ollada a ver si hai algunha nota ou algo así. Me pasa un pouco, tipo, a ver, as fadas non son precisamente coñecidas por ser consistentes. Non sería unha sorpresa que hubiera, eu que sei, ido fora tomar un paseo, pero colle unha chaqueta aleatoria que tiña cerca e vai con... Dice, ok, e además, así será solución. Tipo, non, gracias. Espera, antes de continuar, a ti non te che dixo nada de que iba a intentar, digamos, por decirlo en plata, joderlle a paciencia a Grayson, verdad? Porque eu tampouco me gustaría estropear a broma. Si isto foi a propósito, lle quero estropear. Non. Quero decir, as fadas tenden máis a facer trampas unha vez o xogo comezou que non antes. E o que estaba pensando pode ser que lle botase un feitizo ralentizador o bicho unha vez estivera na carreira, pero non antes, non ten graza. Claro, é o que pensei eu. Vale, pois sí, se puderas eso, botar un vistazo. A bacaloura non me importa 3 pepinos. Carmiñe ia ganar todas, non pasa nada. Hombre, seguro, evidentemente. Pois vamos. Vale. Vou a facer como o xesto típico de ti primeiro, señoritas primeiro. Diga señorita. Vale, para... Unha reverencia, unha mini reverencia. Adiós. E van para a habitación de Queen. Pois, cando vos achegades, vedes, antes de chegar xa no cruce do corredor, a Grayson polo chan. Rosemary? Moira? Hola, Desdemona. Estiven ali moi atento, os obxetos consiguen controlalos coa miña forza mental. En serio? Sí. A ver. No nascente da fala, verás. Ben, pero podedes pasar primeiro. Gracias. Algunha... Tiveche sorte que a bacalobra? No, e por que non trouxestedes a Shiny? Shiny seguro que a pode atopar. Igual incluso sabe falar en bacalouro. Tía, irémola buscar agora, pero antes vamos a ver si Queen deixou algo aquí que Sí, esa tipo nota, de seguir, pero debe estar maldita. tipo de seguir buscando a bacaloura, tipo de seguir Rosemary seguro que está chamando por ti desesperadamente. Pode ser. Empeza a afastarse un pouco, pero vos quedan mirando. Pero non leades nada do nascente da fala, que está todo todavía en sucio. Tranquilo. Cando encontremos unha noticia interesante, avisamoste. Moira entra xa volta. Que entra na habitación, tipo, mira. Vale, pois entras na habitación e ves o que lle comentei a Desdemona. Está unhas follas ali, só unha delas ten texto escrito e o resto hai unha que como se empezaran a escribir unha palabra, pero a deixaran queda así como unha liña disto cando deixas caer o boli, porque claro, era teibo que deixar caer o boli. E polo demais hai algúns obxetos non están especialmente desordeados nin nada. E iso te atopas. Ok. Vou mirar a Desdemona tipo o papeliño. Vale, pois isto é o que pon o papeliño. Que bon papel. Let's see. Que pasa? ¿Dónde está ese papeliño? O pasaste a ela, non? O ten ela a súa. Vale.
pois Moira vai rematar de lelo e vai lelo en voz alta. Voute decir como e o resumo que se lle asignaron un heroe específico como familiar que é e que tivo que sair e se pode volver a continuar os seus estudos no nascente cando poida e que non nos metamos en moitos problemas sen ela. Ah, vaya, bueno, pues ven por ela. Ainda que me extrañe que deixara todo aquí. Poño que será para non perder o sitio. Xa, supoño. É raro. Un pouco. Podemos cotillear nos papéis. Que queres cotillar nos papéis? Pois a ver se hai algo da... O sea, isto Moira non o sabe, ¿no? Pero se hai algo da investigación da que fixo do anel, todas estas cousas que queres... que ao mellor que Moira está un pouco desconfiada de que de repente haxa... Queres asexear a documentación de Queen? Bume. Sí. En todos os seus obxectos ou en concreto vas á mesa ou algo así? Bueno, vouche Creo que Moira é decir poden... porque como vivistes en terras salvaxes, igual saberías onde podría guardar as cousas, Queen. Vale. Tiro... investigación. Sí. Mientras se me sopla. O percepción. No, investigación teño máis. Lol. Eu podo axudar, aínda que non entenda Silvano, en plan, isto parece importante, non sei por que, me dá la vibra toda. Bueno, 19. Se queres sacarlle... Bueno, xa tiña vantaxe. Poderías apoiar a para darlle Bueno. Bueno. As dúas asexando. E ti ao principio comezas a mirar así por riba, nos caixóns e tal, e que sería onde ti vas, pero ves que Moira no. Moira vai directamente a revisar os ocos entre a parede, vai a revisar detrás, pero fíxase moito en elementos pequenos a tamaño de Queen. E o que te pode chamar a atención, que estaba bastante oculto, detrás da cadeira, debaixo do moble, había como un tablón un pouco solto, e aí guardado un libro. É un libro que parece ter algún tipo de intención máxica polos símbolos que pon e demais, pero non che soa do Feywild e non és capaz de ler esa linguaxe, non a identificas. Pode recordarche quizáis un pouco a esas marcas que non sei se miraras ti ou quen que había no cofre por uns segundos. Pois mira, xusto. Moira vai como levantar o libro e pasar yo a Desdemona, que é a Resident Wizard. Vamos a mirar por ese libro. Vale, se olleas o como, libro... Esto é o tubo. Ala, a ti. Académicamente inteligente es ti. Ala, jardo pa biblioteca. Das notas ou así que poderías atopar, quizáis atopes algún debuxo. Non sei como de ben debuxaría Queen, así que sí que apreciarías que alguna forma redondeada, quizáis un pouco en perspectiva, podería dar a sensación de anel, e como uns bultos e un corazón no centro. As mans supoño que iso é máis difícil de debuxar. Puños, así. Te reviento, corazón. Que ela dibuxou no libro o figura do anel. Non, no anel non, nuns documentos aparte. O sea, perdón, no libro non, nuns documentos aparte debuxaría o anel e tería como frechas nas que había escritas cousas, pero logo hasta chou en plan, isto é unha puta mierda, isto non vale. Entón as escrituras, pois non. O libro, podo discernir algo del? En que idioma está escrito? Non sabes en que idioma está, non identificas de todas as linguaxes que coñeces ou pudeches ter visto, esta non a identificas. Linguaxe descoñecida, vale. Check. Hai algunha... Non teño detectar magia. Hai algunha outra marca... Bueno, ten as mesmas marcas que o mímico e tal. Ten ilustracións ou diagramas?
tes a sensación de que non se amosan facilmente esas. Hai como ocos no que podería haber ilustracións, pero non as ves. Interesante. Ti entendes algo do que hai neste libro, Moira? Eu son moi boa na parte de facer magia, non entender magia. Bueno, creo que podería petar en algunha porta para ver si encontro axuda con este libro. Ti esa de club de linguaxes mortas. Exacto. E estaba pensando que igual Drazomir é demasiado, como lle chaman, polo libro, pero xa sabes quen, seguro que nos axudaría se lle pedimos. É a actual líder de clube, así que estou segura de que estará contentísima. Pois falarei con ela o antes posible. Espero que non lle importe. Se Vale. se trata de ti. Mentres estades falando sobre este encontro tan desexado, Shainis empezas a sentir como unha trompa te empurra. Que? Poderías abrir a porta? Parece que hai alguén rascando debaixo. Eu estou xusto pensando nunha estrategia moi importante para a partida de xadrez. Voy. Drazomir. Non, Pois, pobre. ergome Rampart. vou a abrir a porta que ne. E ves a Grayson anicado no chan. Rosemary? Tes ti a Rosemary? Que? No, eu teño un Rampart. Unha carmiña. Esa bacalura non será miña? Empeza a asomar así a cabeza. Esas mans. Doulle así na man. Ei, sí que é salvaxe, sí. Mira, non poderías atopar a miña bacalura? Queen soltou unha. Seguro que cheira a Queen. Traioche roupa de Queen? Bueno, collera a ti, que seguro que está maldita. Tío. Pero que Queen, e por que non preguntas a Queen? Porque desapareceu coa miña bacalura. Como que desapareceu? Sí, están Moira e Desdémona facendo unha investigación detallada sobre o asunto. Van a topar a miña bacalura, pero penso que ti polo cheiro poderías topala antes. Miro a Rampart e ignoro totalmente a Grayson. Dalle Sabías mouse. algo? Dalle mouse. Sobre que? Parece que desapareceu Queen. E bueno, e a bacaloura... Ti eres o do equipo bacaloura, non? Por suposto. Pero chamase Rosemary. É que estiven falando con ela e foi o nome que aceptou. Sí, sí. Pois non sei onde podería estar Queen. Eu non falei moito con ela, polo menos non lonxe de vos. Pero ti és a súa amiga, non se te ocurre onde podería estar? Pois, non sei, pola mañá non había actividades, algo de rol ou algo así o mellor que le interesara. Ou mirar na libreta. Porque igual, Grayson, estás armando un jaleo por nada. Que deixou a porta aberta para que escapara a bacaloura. Había clases, sí, agora hai torres máxicas. Hai rol, logo, Sí, pero aínda queda. claro. Bueno, vou mirar a ver, a seguir o rastro, pero non necesito cheirar nada de Queen. Entón como fas para topar? Pois non sei, poñendo ollo. Eu estiven buscando e non atopei nada, pero seguro que ti sí. Que dixo Desdémona que és moi experta na natureza? Vou tratar de... Pois non sei, pois soa a flauta. Vou ir a mirar a como está Carmiña, para ver se despertou ben, e se está aí, non vai a ser que tamén pasará algo. Carmiña está no terrario pedindo xa de comer. Vale, pois vou coller algún trozo de bocata que teña e alguna pequena cunca poñerle auga. E vou preguntarlle, Carmiña, ti sabes onde está Rosemary? Bacalura, tu bacalura, como te dicen. Carmiña te mira en plan, que coño é Rosemary?
A bacaloura deste. Igual é unha curmá túa. Terías que amosarma. Como? Que non sabe quen pode ser a bacalura de que fala se non a ve. Iso é verdade. Non tes ningún dibuixo, ningún retrato, Grayson, de... No, pero teño o seu perfil psicolóxico. E segundo o seu perfil psicolóxico, onde estarías se ti foras Rosemary? A ver, claramente estaría adestrando para o torneo. Pero, como No, Queen a ela liberou... soa. Non, ela soa non, ela estaba adestrando para o torneo, estaba mentalizándose para gañar. Mente de campeona. O sea, que seguramente volveu á súa casa. No, por suposto que non. Pero Queen igual a encerrou e agora está asustada. Bueno, imos á túa habitación. Rampart, deixo que vixila que come todo o almorzo, Claro, teño que poñerlle algunha proba, uns túneles, a ver se consigue chegar polo máis curto. Bueno, pero con cuidado. Eu sempre Que non teño se escape. cuidado. Miro o tamaño de Rampart e o tamaño da bacaloura e marcho un pouco intranquila. Pero bueno, confío en él. Vou confiar. Sí, confía. Confiamos regular, ¿no? Vale. Sí. Vas á habitación de Grayson, entón. Sí, porque é un pesado. Pois cando te achegas, empezas a escoitar voces coñecidas que falan de ir a falar con ti xa sabes quen. Quen xa sei quen é quen. Sí, piensa. Pois aí chega Shinies no seu esplendor preguntando que sei quen é quen. Ah, bons días, Shiners. Bos Mira, días, madre mía, Grayson, pero fixeches que todo o mundo se erguera para buscar a túa bacaloura? Claro, Ay, non que podo gañar. Eso. Ti sabes a cantidade de horas que invertín en mentalizala, en poñerse mentalidade de campeona? Se isto sae ben... Pasou un día, Grayson. Non invertiches tanto tempo. Moitas horas. Se isto funcionase, podría escribir un libro, dar talleres de como mentalizar Ninguén quería leer un libro sobre entrenar bacalouras, seguramente de forma esclavista. Bueno, depende como se poña o enfoque. Hai que ter mentalidade entrepreneur. Mira, eu o que penso é que poderías ir ao Biblioplex a ver se atopas algún libro de como a psicoloxía das bacalouras pode cambiar nos períodos que están baixo moito estrés, E cando atopes algo, nos dis, Iso vale? en que sección está? Ti o saberías? Psicología, claramente. Ah, igual estaba na sección Claramente. de máis. Vale. Pero non vos podedes quedar aquí na miña habitación. Veña, bulide. No, claro que non. Dios nos libre. Non, grazas. Non copiemos os teus segredos de... Claro. Ainda que é moi tentador quedarse por aquí, creo que temos cousas que facer. Moi boa Se en algún sorte. momento queres volver á miña habitación cando non esteamos na recuperación da miña bacaloura? Bueno, pero antes de que me bote da habitación, ainda por riba, que me fixo despertar, vou mirar a ver como está o terrario ou algo, non sei. Un momento, estou pensando, porque non teño moi claro a comparativa de tamaños. A bacalaura podería servir de montura de Queen. Vale, porque eu pensaba que era como máis grande, pero igual no, ¿no? A ver, o que pasa Yo que creo que é finiña. O sea, que iría un pouco como se eu montara enriba dun pony, pero podería ir. O que pasa que as dúas teñen as, igual non lle compensa. Bueno, sí, un pony con as, vale. Mola. Vale, pois isto non o di en alto, isto era zupe. Non hai ningún pregúntame. terrario nesa habitación. Parece que hai como Onda tiña? un coxín moi bonito rodeado aí con estandartes nunha sección detrás da súa cama. Vexo algún tipo de non sei, pegadas ou algo.
Podes tirar supervivencia. Pero vamos, xa te digo eu que marchou voando. Sobre todo si non lle puxeron impedimentos. ¡Ah! Estaba aí, en 17. Bueno, xa estivo aí unha visión, pero no. Revisa se hai Casi. alguna caquiña de bacalora aí no coxín, pero pouco máis. Hai que limpar máis, Grayson? Bueno, pero para eso está o equipo de limpeza. Que tipo de limpeza? Bueno, cousas de entrepreneurs. Hostia. Rapazas, creo que será mellor que deixemos a Grayson prepararse. Sí. Un día moi ocupado e nós tamén, así que vamos indo, Ala, Sí. que teñas bo día. Moi ben, vémonos. Voy a seguir ocupada todo este tiempo, seguro que aquí podemos pegar. Este é o libro que lle deches a Desdemona. Oh, El kit. A ver. Mira qué cosas más bonitas encontro. libro moi máxico. Barra roubar. Non é roubar, se preocupou de volver. Non vou roubar, se non o roubaches ti. Exacto. En realidad, sacaron de la habitación, sacó uno desde Mona. Unos aquí. É a súa escrava, así que non conta como roubo. Está Claro, robando o material. sea, está... Claro, isto como non é a miña voluntad, My Master Queen. a tua máster. Que se vai facer? Vas moi... Nese momento fíxome na vestimenta de Desi, vas moi elegante. Saímos a buscar a Queen ou a quen queríades preguntar? Pero, A Cifras. ou en pijama. Niema. Sí, tenemos que vestir, ¿no? Eu ainda estou en pijama. Sí, eu tamén. Bueno, Sí. Esta chavata regalou unha tía miña que bueno, era como 4 veces. Sí, como sabías? Bueno, 5. 5. Eu compro unha nova. Así que me deu esta. é moi bonita, sí. Eu imagino que Shiny sería con un camisón destes ata os pés. Vai pisando. Non sei, vestímonos e imos a buscar esta muller, pero entre nós eu estou case segura que saiu voando, Porque aí non viviría unha bacalaura poa súa vontade. No. Realmente. Ninguén viviría con Grayson pola súa vontade. No. Eso é o máis importante. E nací bacalaura aparte. Credes que, bueno, Moira dixo que na nota de Queen decía que marchara porque se lle asignara un heroe tiña que marchar a facer heroísmos. Pois xa está, Ton. Saiu voando con ela. Bueno, para que necesitaría montar? Exacto. Ela xa boa. Pero igual para que levara a súa equipaxe, porque Queen, a ver, gustalle a comodidade. Pero deixou moitas cousas, pero quero decir, non viño con tantas cousas e deixou varias atrás. É que Sí. Queen xa sabe voar. Para que necesitaría a bacalaura como non seña para o que diste carretarlle as cousas? Pero deixou moitas cousas. Eu creo que cando marchou deixou a porta aberta sin querer e a bacalaura marchou do seu propio pé porque, como decides vos, quen querería vivir con Grayson? Pero se Queen marchou tan de repente como para deixar todo así manga por hombro. Non sei. Bueno, non querer unha festa de despedida é raro. Tamén. Irse sin decir, escrava, faime unhas guirnaldas, necesito celebrar o triunfo. Sí. Claro.
A non Non sei ser que o como seu son. Sí, o mellor o gremio das familiares, non sei se ten distintas regras de Non sei que se está tirarse. non sei se están agremiadas, a verdad. Igual deberían. Igual deberían. Pero bueno. Tamén atopamos un libro moi raro debaixo dunhas tabuas no chan que nos... Cando entramos en Ascente non tivemos que rellenar cubrir un formulario coa persoa de contacto. Sí. Porque o mellor podemos preguntar a quen estivera de persoa de contacto de Queen. Pues pode ser, sí. Sí. Supoño. Credes que eso lle traería problemas? Bueno. Se foi elegida para ser a familiar dun heroe, supongo que avisaría a súa persoa de contacto, ¿no? Eso Supoño que será a súa familia. O a Mavinda para avisar que tiña que marchar. Non sei por que me dá a impresión de que Mavinda non sabe nada. É unha sensación que tes. Sí. Non sei. Se non queremos decirlle nada, podemos tratar de averiguar, non sei, infiltrarnos para atopar a súa ficha. Non creo que a Biblioplex teña tan protegidas as fichas dos estudos. No, eu tampouco creo. Veremos a ver se podemos ver si nos fai falta falar con Mavinda, falamos con Mavinda tampouco. Pois, veña, quedamos aquí en 2 minutos. Vale, bueno, na entrada. 2 minutos, de sí. 2 minutos? 2 minutos. Va a ser imposible, 15 minutos. 2 minutos, dos. Se non está o terceiro minuto, vámonos en ti. Adiós, vais a correr. Moira vai ofrecer a seguir porque Pois eu, vamos, me quito ropa de dormir A e poño traxe de día B. Cando sale da habitación vai sin corpiño, solo con eyeliner, con cara de Dios mío, pero que me faces facer. Dramático. Por favor. Si parece que acabas todo salido da cama, Dios mío. En fin. Por favor. Vendémona. Láxate. Non non sei, podes usar un sombrero destes así con velo? Non me deu tempo. Esas cousas teñas que poñer con horquillas na cabeza, non me dices máis que 2 minutos. Estás moi elegante, moi guapa, imos. Estás perfectamente. Gracias. Vas a biblioteca. Pois imos que estaría Cinzas en... Porque primeiro imos falar con ela. Eu creo que poderíamos ir a Biblioplex porque Cinzas ten moitas papeletas que están na Biblioplex. Eu creo. Pois sí. Pois imos a ver. Vale. A vosa intención é falar con Cinzas, con Mavinda xa, ¿no? Bueno, veremos. Vale, bueno, pois... Temos ali... Podemos colarnos ou podemos ser persoas legais. Moira tira por el estilo de non ser legal, pero parece que as outras dos son máis legais que ela. Por lo que sexa. Vale. Por lo que sexa. Pois... Ides hacia ali. En la Biblioplex parece que está Drazomir. Solo. Que alegría vervos. É un placer. Escoitei que ides a participar nun evento no que se poñen a proba unha serie de animais. Agardo que os tratedes con amor sempre. Sempre. Total. Sí. Claro. Vides a buscar información como Grayson para adestrar a estas criaturas? No, Grayson non ten que saber que estamos aquí. É unha sorpresa.
Entendo, vexo que a competitividade vos está volvendo un pouco caos a vida. Buscando así. Dra- Ah, Eso. Cinzas creo que estaba rebuscando algúns recordos da infancia. Qué bien. E onde? Non sei se se ergueu xa, pero no seu caso estaría na súa habitación. Ok. Gracias, Dathomir. Un Ai. placer, coma sempre. Alégrame moito que queiras pasar máis tempo con ela. Sí. E vai tirar de Shiny ese de besos de una, tipo, vamos a hablar. Reunión de equipo. Un corazón, ¿verdad, Gazomir? Ala, que teñas un bo día. Moitas gracias, sempre un placer verte. E fai un xesto. Reverencia. Vamos. Vai, que preferides? Como que preferimos? Se vamos para, se queredes ir falar como a vinda primeiro para as fichas xa que estamos no Biblioplex, ou vamos falar con mi hermana xa que estamos aquí. O sea, pero con mi hermano na súa residencia. Sí, que... Di, Ah. digo, sí, xa que estamos aquí, máis nos vale ir mirar as fichas. Sí. Que, vale. ¿Alguén Daquela- sabe onde está iso? Supoño que estaría pola zona onde nos inscribimos, ¿no? O había como Administración. Vos Sí. recordo que cando vos inscribistes adaptaron a Biblioplex para poñer unha extensión para escribirvos, pero logo retiraron. Eu sei que había como un mostrador na entrada onde estaban informando, non sei se... Drazomir está aí. Ah, Drazomir. Ti saberías onde está a secretaría? A secretaría é un lugar que só está cando se precisa que estea. Preto. Se precisades algún tipo de xestión, falades con Mavinda e ela pode chegar vos esa documentación. Non haberá ningún tipo de problema. Como atopamos a Mavinda? Supoño que estará paseando polo campus. Se é algo urxente, podo atraela. Sí, bueno, Bueno. no, pero Que ocorre, compañeiras, podedes contarme? Queríamos preguntar por una estudiante. Oh, claro, por quen queredes preguntar? Queen. Pero Queen é a vosa amiga. Está moi mal hurgar nos segredos das vosas amizades. Dathomir. Déxame rematar. Ti non xuzgas un libro pola mitad das páxinas, senón por todas as páxinas. Déxame rematar de falar. Tes razón. Digamos que atopamos unha mensaxe de Queen de que tiña que irse e non sabemos ata que punto iso foi digamos que arranxado de forma administrativamente correcta e queríamos preguntarlle a Mavinda se sabía exactamente que había ocorrido porque a mensaxe de Queen non é moi explícita nen explica gran cousa. Entón, pois sí. Entendo. E probastedes a preguntar a xente? A min soame que Nora viu a Queen. Dixo que lle estranou vela soa No. voando. Dixo que voaba dunha forma estrana. E probablemente Calma, xente... O non podo saber a que hora foi. Ela o dixo cando estivemos antes almorzando. Xa sabedes que Nora é moi aplicada e madruga moito para que estea recollida toda a residencia. ¿Dónde está Nora ahora? Supoño que estará nas residencias despois de almorzar ou quizáis este preparando algo de cerámica e lle encanta. De verdad, ten moito talento. Pero Bueno, vos recomendo que se algo urxente podedes
preguntar a diferentes persoas. Non sei. Non parece que preguntar a diferentes persoas seña moi eficiente. O taller de cerámica estaba aquí, ¿no? O, Atrás, pues sí. pasamos por aí. Da casualidade que este a Nora. Iremos. Tes Vale. razón. Sinto, Drazomir. Estou algo preocupada. Non pasa nada se queres chamo a Mavinda, pero como se xa chamada para algo que non é realmente serio, pode ser que se enfade. É que é o seu día de descanso. Vamos a buscar a Nora. Sí, imos probar primeiro. Vale. Con outras vías. Había alguén máis, aparte de ti e máis Nora, cando estaba desalmorzando? Bueno, Nora non está, bueno, estábamos con máis xente de segundo curso, pero creo que Nora comentou que parece que Mel Withorn tivo algún mal descanso, dixo que se sentía como na Terra das Fadas esta noite. Oh, Eu miro a Moira como... Moira está como, eu tive unha pesadilla horrible, o sea, horrible pola noite, non soy consciente de que ocorrera nada, non sei que estou facendo. What? Bueno, por eso quere decir que pode que se levantara pronto e vira algo. Tamén lle podemos preguntar a ela. Queen! Pronto. No, bueno, pero é o que di Nora. É o que dixo Nora. Xa, pode ser. O mellor non Sí, se sí. deitou. O millón non se deitou, eso xa me parece moi realista. Vale, e desa sala de cerámica? Imos. Vamos á sala de cerámica. Pois, cando ides hacia a sala de cerámica, escoitades: e así, así, feitiña quedas ti, así, así, feitiña quedas ti. Wow. Bueno, Chinese, esta é túa. Este tú, Adrián. Hola, Nora. Cuidado! Oh, no, desfíxose todo polo susto. Hai que ter moito cuidado con estas obras de arte. Mira, e ves que está como... Nunca tivo unha forma de xarrón, vale? Pero agora ten unha man atravesando. É moi original. Eu penso que pode usarse para guardar flores con tallos O de guardar no, extraños. porque o empurralo quedou tapado un pouco e agora está parte metida pa dentro. Pero eu podo cocercho e cho agasallo, xa que é unha arte compartida. Claro, claro que sí. Queres aprender, algún... verdade? Ven, colócate aquí, tes que poñer No, as no, mans no, así. pero es que Son no. unha mestra. Pero estou convencida, pero é que hai un tema que é un pouquiño urxente. Que te collas mans. Contame, acontece algo grave? Bueno, non sabemos, pero dixo como quen era el que lo dijo? Dazomir. Moira por detrás. Que viches a Queen voando moi cedo? Sí, a verdade é que non sei nin sequera que hora era, escoitei un ruido porque normalmente polas noites non se abren as portas das habitacións. Fixeime, supoño que era Queen, porque era unha criatura pequena que saía dos corredores, pero non voaba como normalmente, xa sabedes, Queen voa así, non? Pois ia como así, como se levara algo que lle pesaba. E dixo algo. Escoitas como ela di unhas palabras no idioma de Queen, que non sabe ela mesma o que está dicindo, pero dixo algo así, dixo. E que dixo? E que dixo? E se volve a repetir, supoño que Moira pon oído. Ela non o di ben, vale? Porque ela está dicindo palabras que non entende. Entón, dixo algo como fracking, farning, cring. Que? Fucking king. Fucking king. Or fucking queen.
Casting de Jenner. Ah, fucking Queen. Pero Estaba todavía non estudiando coñezo o idioma. con un canteiro. Non, xa. É obvio. A nosa querida Queen estaba xurando con un canteiro. Sí. Básicamente, de mismo ira. Estaba, en fin, usando todas las palabras que se yo correran para aclararse en la lengua. Entón quedaste En a vez de facer algo? Queres facer un cinceiro? Aquí non se pode fumar porque non é necesario, quero dicir, é máis divertido facer pompas rosas pola boca. Vexo que non xogaches moito coa maxia do caos. No, pero soa divertido. Ya probamos. Veña, quédate aquí, que queres facer? Hoxe que non vou poder, pero o mellor un destes días que cando remate de traballar na cafetería podemos quedar e me enseñas a facer un cinceiro que é un pouco, non sei, unha bañera para a bacalaura. Que bonito. Vale. Irei practicando a forma, porque non teño moi claro como sería unha bañera para unha bacalura. Así como A mí sí que me gustaría un cinceiro se vos sobra ai, Xila. bueno, é verdade, ela sí que fuma. Hola, Desdémona, tamén che gusta a cerámica? Mira que obra de arte fixen con shinies. Preciosa. Tes moito talento, Nora. Moitas gracias pola túa axuda. Agora temos que marchar porque estamos así con este tema de Queen. Claro. Pero agardamos verte pronto. Claro, todos os días na residencia. Vémonos logo. Hasta logo. Chao. Vamos a buscar. Gracias polo arte. Vou deixalo aquí para non rompelo. Sí, non o toques, hai que cocelo. Claro. Bueno, podemos hacer una chapileta. Tenemos presa. Pois non sei que pensades, pero parece que iba rosmando, ¿no? Cando Y marchou. Armando, posiblemente con Rosemary ou Rosemary ou como se chama. No sé, Mari. Rosemando. Pois. Vamos primeiro a preguntar polo libro ou seguimos preguntando a xente? Podemos... Di. No, ti primeiro. No, que como, a ver, o da ausencia pois igual non é tanta, entón eu iría por o libro, Sí? ¿no? Que ibas a decir ti? No, decía, se queredes ir á zona do xardín da Biblioplex a ver se está Merwithon. É verdade que tamén sabía. Vale. Perdón. Total, díanos de camino. Vale, ides ata o xardín e vos cruzades con Tilana. Hola, Tilana. Esta é túa, tamén. Vexo que faltastedes ao reparto do sorteo. Vos tocou enfrentarvos na primeira fase contra Greta. O tedes nun par de horas a carreira. Que... Nun par de horas. Oh, Sí. Merda. Bueno, supoño que chegaremos. Grazas, Tilana, por coller o recado. Nada, moita sorte. Onde, Onde? En principio é na zona arbolada, dentro do xardín, non fora, para que non se ve demasiado co profesorado. De todas formas, os alumnos de segundo e terceiro farán un poquinho máis de balbordo noutras zonas. Vale. Ben. Ben. Intentarei pasarme, a ver como gañades. Claro. Non te perdas a carreira. Xa oiches que Shainis colleu a bacalura co seu sexto sentido, artes da supervivencia, verdad?
Está cuidando a super ben, verdad que sí, desde mona? Terrario precioso, puxolle unhas folliñas, está máis... Seguro que non se Shainis mete... vermella, facéndose pequerrecha. Bueno, o normal, como cuidaría a calquera animal. Bueno, queres que falemos de Grayson? Sí, es verdad. Eso es genial, Shinies. Logo, se me permites, podo pasarme e ver o terrario. Sí, cando ti queiras, sí, claro. Se vaya ben, ti disme. Siempre, bien. Bueno, moitas grazas. Vémonos logo na carreira. Hasta logo. Teño que ordenar a habitación. Saca a lanza. Pois imos, veña. Agora te prisas. Pero Estás muteada. que un pasiño de Shainis é moi pequenrecho, entón van ti. Vale. Pois vos achegades hacia a zona arborada e distinguiredes onde está Melwiton porque está falando con Rosy. Que senón, difícil de distinguir das árbores. Sí. Bueno. Hola. A este tampoco creo que le caiga muy bien, así que Moira como que da un pasiño para atrás porque un árbol xunto ao lume non creo que esté moi contento. Aunque está presente na conversa está como un poquinho tipo, bueno, décimo medio. Hola, Erwidon, Rosy, que tal? Hola, agardo que coincidamos na seguinte fase. Porque nós imos a gañar a primeira fase e logo vos derrotaremos na segunda. E Queen? De eso queríamos falar. Merwithon, antes estuvimos falando con Drazomir, dixenos que tergueras bastante cedo. Estamos buscando a Queen, parece que pode que non se fora a dormir. Non haberías por aí, verdade? Non a mirei, pero descansei moi mal. Algunhas das miñas follas no soño íanse marchitando. Sentía que estaba no Feywild, pero algo ia realmente mal. Así que non puiden dormir. Sí, tamén tiveches sonos moi divertidos, xa vexo. Sí, non eran moi agradables. Pensei que serían pesadelos correntes e molentes. Estará pasando algo cos Feylords e Feyladies? Non sei. Quizás. Ti contactaches a alguén? Preguntache. Non, pero é certo que a sensación é semellante a cando intento contactar con alguén ali. Bueno, se sabes algo, contame, por favor. Claro, pero non seremos máis brandos por isto na carreira. No. Contra quen perexas? Pois nos toca ir contra Cadoras e Rowan. Moita sorte. Grazas, pero non a precisamos. Faremos trasnadas, aínda que sen Queen apoiando é raro dicir isto. Seguro que volverá cando poida para facer moitas máis. Pero ti non tiveches problemas con o profesor Grilo? Sí, bueno, xa me dirá o luns. Que pasa? Bueno, sorte. Chámase Pepiño. Igual é riquiño, aínda que teña unha pinta de que bota boas broncas longas, si non calaba. Das que non rematan, Exacto. Supoño que o luns non poderei facer demasiadas cousas. Bueno, así que teño pues que gañar para que mereza a pena. Verdad, Melwiton? Sí. E Melwiton ergue unha pola lentamente. Sí. Bueno, pues xa nos vemos despois, que vos vaya moi ben. Grazas. Isto, cando estemos fora de que nos oian, direlles ás chavalas, si Merwithon está preocupado polo Feywild, esto podría explicar por qué
Queen foi chamada tan repentinamente. Pero non, pero se fora por eso non sería máis sinxelo deixar unha nota dicindo eso que No, dicindo que decir, si hai algún problema e algún heroe a necesita, Mm, que fora asignada de urxencia. Podería ser, pero entón o mellor sí que algo urxente Mavinda debería saber. claro, Porque ti, que dixeches, Moira, que tamén tiveches pesadelos? sí, foi unha especie de como se un SOS do Feywild, pero pensei que serían pesadelos porque, bueno, al final levo aquí 2 días e normalmente calquera bota de menos a casa. Túa irmá tamén é do Feywild. No, Ah, non somos non son do Feywild, digamos que son adoptadas do Feywild, digamos así. coñecemos Moi. algún outro estudante que proceda desta rexión ou solamente Merwithon, Queen e Moira? Pues non me acuerdo. Mm. Máster. Creo que non que vos sois. A Doras va como moi de verde, pero non sei se algo... Creo que é un elfo normal. Un Normal. elfo corriente. Sí, bueno. O sea, normal. entre comillas. Normal como pode. No, normal como lleva indo. De pronto vedes como dúas bolas, unha laranxa e outra que parece unha criatura chea de follas, van rodando e se paran diante de Shinies. Hola, Shinies, volvemos a vernos. Ai, sí, a raposa, como se chamaba? Bradley, o voso servizo. Hola, Bradley. Estou un pouco preocupada pola vosa amiga fada. Por qué? Que sabes? Porque tocaba unha frauta, non? Sí? Bueno, a ver, non sei se sabedes que a min non me gusta dormir nas residencias. Eu teño a miña habitación, pero durmo no bosque. Coa miña compañeira Lexa, verdade, Lexa? Ai, que bonita es Lexa. Bueno, Vou sobar a raposa. Lexa se restrega toda. Caramba. Entón, mentres dormía, escoitei como un son dunha frauta. Era entre a zona un pouquiño máis natural do xardín. Está un pouco afastado. Creo que de feito é relativamente preto de onde ides a facer eses torneos. Agardo que tratedes ben as bacalouras. E nesa zona, cando fun ata ali, había unhas marcas estranas no tronco dunha árbore, que creo que é donde viña o son. E son bastante boa para detectar os movementos, así que supoño que é bastante aproximada a miña percepción. Unhas marcas como de extrañas. No tronco da árbore había como unha especie de círculo. Moi luego feo. Ui, sí, o sea, é un círculo de o sea, é o como lle chaman o... Soa como un Sí, círculo sí. de fadas. Sí. Será eso. Estará ben? A música era un pouco triste. Creo que tuvo que ir a axudar a alguén. Que valente, agardo que volva pronto. Non cheguei a coñecela moito. Ah, ela seguro que estará ben. Vale, se sabedes algo, decidesnos. Vámonos, Lexa! E Lexa fai un salto, percorre todo o seu corpo e se van facendo boliña de novo hacia os arbustos. Adiós. Que venga. Chao. Non coñeciches hasta esta fenómena. É unha Gustalle fantasía de rodar. persoa. Gustaría rodar polo campus. Sí. Se va a 4 patas. Teño que aprender esa técnica. Así que realmente volveu ao Feywild. A ver, ese tipo de círculos normalmente son para volver ao Feywild, pero tampouco o nin nada polo estilo. É unha teoría. Poderíamos ir a botarlle un vistazo antes de ir ao torneo.
Sí, se está cerca, tampouco vai levarnos moito tempo. Queredes ir a ver a min o libro intrígame. Si aínda nos dá tempo, me gustaría ir a ver a tua irmá. Bueno, temos 2 horas, ¿no? Un pouco menos agora, Sí. pero eu penso que sí que nos daría tempo. Sí, non creo que... Además, Sí, sí. dame a sensación de que iremos ver a mi irmá e mi irmá dirá, ok, deixámelo aquí e xa o mirarei. Un feeling. Pero sí, podemos ir. A onde Vamos ides? logo. Ides a ver a cinzas? Ou Sí, ides primeiro a... e logo... Primeiro cinzas, árbore, concurso, ¿no? Eu creo. Sí. Cinzas, árbore, concurso, sí. Vale, Pois sí. pois ides ás residencias nas que se atopa ela, nas de escolar, Ujú. e ides directas, supoño, a súa habitación. Sí. Quen é? Son eu. Moira? E abre a porta. Nice. Que tal? Imos a seguir a nosa conversa? Quero dicir, imos a seguir a nosa conversa. Queres pasar o día aquí? Estiven buscando algunhas imaxes, atopei un dos libros que escribíramos cando éramos pequenas. Bueno, ti escribiches máis. Eu ainda non sabía escribir moi ben. Sí. Cute. Vimos primeiro porque estamos un pouco preocupadas a nosa amiga Queen, deste tamaño, boa moito. Digamos que foise con moita presa, estamos un pouco preocupadas e atopamos este libro e ninguna de nós poder lelo, así que viñamos preguntar se ao mellor ti terías algunha idea do idioma ou do que me afasto un pouquiño para deixarlle sitio a Desi que lle ensine bueno, entre académicas entendense. Pode poñer o libro diante e vou abrir por unha páxina onde se supón que debe haber unha ilustración, pero só ve está en branco. Digolle, non vou soltar o libro de momento, a non ser que ela o quere tocar. Como, bueno, como podes ver, este libro está imbuído de algún tipo de... Bueno, algo pasa con este libro porque aquí hai espacios que son... que claramente deberían conter algo. Non sei que idioma é este, ti recoñécelo? Oi, non se che oe. Ves que mira o libro, portada, contraportada, todo, fixase nas follas. Parece un libro moi antigo e moi interesante. A verdade é que estas marcas soame. Creo que no nascente hai algunhas pedras ou algúns obxetos antigos que teñen este tipo de grafía. Creemos que é dos antigos habitantes que había aquí. No nascente. E claro, esa lingua perdeuse porque xa non están ou non se asoman. Claro, hai varias teorías. Podo quedarme co libro, quero decir, un anaquiño ou algo. Como fascinante. ¿Ves? Creo que Osgir estaría encantadísimo de poder velo. Creo que Mavinda tamén. Bueno, realmente que profesor non querería velo? ¿Quién? No. Non profesores. Como non? Bueno, pois eu non son profesora. Sí, no, eso é verdad. Si tes algún compañeiro que crees que lle poden interesar estas cousas, sí, comparte con él, pero importaríache... Sí? Ti confías en Razomir, verdade? Sí, hai que aprender ás veces a ler entre liñas porque usa máis palabras das precisas, pero é moi boa compañía. Sinto moito, Cinzas, non quero parecer que en realidade non sabemos que é este libro. Eu teño medo de que poida meter a Queen en problemas. Gustaríame pedirche que o manteñas entre ti e Drazomir por lo de agora, pero sí, estudia o libro canto queiras, claro. Claro, moitas grazas. E sempre cruza a mirada hacia o libro e hacia Moira como chequeando que sigue aí como os canciños cando van seguindo a Moira.
Ay, bebé. Moira lle facer como pat na cabeza, tipo, moi ben. Fago por axudarvos a vos, pero notas como que aínda que intenta facerse madura cando lle faz tap sai un jiji. Ay, Dios mío, pero qué riqueña. Que está mono. Hoxe non podo pasalo contigo porque estamos a facer das carreras de bacalouras. Entón temos competición un par de horas, vai fixar hacia a Shiny e Desi, tipo, canto tempo levamos aquí. Pero se queres podemos moi hasta como vou pensar a ver que pollo puedo ofrecerlle para compensar cear, se queres cear Claro, encantaríame cear. ¿Sí? Sí, ese podo intento pasarme pola carreira ainda que leve un libro ou algo. Un día este pastel que deixar os libros a ir ao mundo real, es manciña. Sí, bueno, agora gústame máis o mundo real. E logo iremos a cear. Irei pensando en que podemos cear. Moi ben, vai llegar como outro pat tipo, moi ben. E vai enviar a Shiny e a Desi, tipo, algo máis ou tiramos para o árbol? Imos que temos que pasar pola habitación, ¿no? Para coller a... Bueno, se ¡A queredes... Carmiña! Sí, se queredes nos dividimos, podedes ir a revisar o círculo e eu vou a recoller a Carmiña. Eu non me Pois fío que nada no pasouse. Eu non me fío no... No, No! agardo que non se pasara aínda. Non sei, sabe que agora era a carreira, Antes de marchar, Interesada. antes de marchar, perdoa. Sí. Gustaríame preguntar a Cinza si ela coñece o encantamento de detectar maxia. Claro. Sería moito pedir... Si che pedira a favor de que fixeras neste libro. Antes de utilizar un conxuro así cun obxecto antigo, hai que ver se ten algunha maldición. Porque hai algunhas maldicións que rebotan. Tes Sino moita por razón. experiencia. Bueno, Quizás. Cinzas, what the hell? Tes moita razón. Nese caso, creo que deixaremos as túas más tan capaces. Vale, perfecto, quedamos logo. Quedamos. Moitas gracias. E cando pecha a porta, escoitades como un son de chamas nun ritmo que probablemente lle traiga recordos a Moira de cando facían algún xogo dibuixando chamas, como celebrando Yubi. No, Quedó linda. por favor, me la como. Cutest. Que facedes entón? Pues Ok. tenemos que ir a buscar a Carmiña. Ides todas a buscar a Carmiña. É que a min dame Oye. medio ao monte sin shinies. Sabes como te digo? Realmente Moira preferiría ir xa o anil de fadas, pero bueno, se a xente quere ir a buscar a Carmiña, irás a buscar a Carmiña. Vale. Bueno, vale, pues vamos ao das fadas. Acompáñote, pero si hai xabarís e nos atacan, vamos morrer, Digo yo así. Sí, vamos a morrer. Literalmente foi Moira que xestionou a narrativa. Vale. ¿Qué? Ides entón Shinies a por Carmiña e vos ides hacia o bosque. Creo que Moira me señal de tipo, podes ir con Shiny. Non me vou tomar mal. E deixar Sei que que tes sola medo. nesa trampa mortal nin de broma. Vou contigo. Queen estaría tan orgullosa. O que non se En la conseguiu distancia. estando consigue a cita a distancia. A Queen quitando as orellas sin saber por qué. Sin saber por qué. Vale, bueno. Vale. Pois Shinies vas a
a habitación a recoller a Carmiña, ves que efectivamente Rampart ampliou o terrario. Agora hai como un montón de túneles e ten como varios con comidas distintas, unhas que cheiran máis, che explica, esta cheira máis forte, entón debería entrarlle máis ganas de vir por aquí, pero realmente esta está máis próxima, se escarba por aquí un pouquiño, podería chegar antes, e teño aquí as probas que fixen, mira, en 3 delas aproveitou e foi por aquí, pero necesito máis datos para poder ver cal é a mellor estrategia no caso de que tivéramos que usar bacaluras gigantes en algunha batalla. Non sei se hai bacaluras gigantes, pero no caso de que as haxa estaría ben coñecer como funciona. Ai, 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 ai. Bueno, agardo que non a cansaras demasiado porque agora temos a primeira carreira, así que... Non, claro que non a cansei. De que vas pensando? Que te regalaré. Collela vou darlle un pouquiño de auga e a colleré na man. Direi, pois, imos a túa primeira carreira, Carmiña. O vas facer moi ben, estou segura. E se non pasa nada porque ti és a mellor. Sí, me gusta. Vedes que aprendei de Grayson. Tamén vou como a decentar un pouco a habitación así como rápido de botar o edredón en riba da meter as cosas debaixo da cama e cousas así. Ti vas vir a ver a carreira, a ver como fai? Quizáis, díxome Tirana que iría, así que quizáis vai acompañar. Pero podes ir ti acompañando a primeiro. Eu quero rematar de anotar todas estas conclusións. Bueno, pero, bueno, vale. Imos entón. Collo a Carmiña e marchamos. Vale, pois atopas a Tilana un pouco a saída da residencia agardando por Rampart e te vai acompañando dicíndoche que menos mal que xa colliches porque cree que Mel Wintorn e Rosy xa están organizando con Rogue One, así que Greta debe estar xa lista porque quere ir recoñecendo o terreo e demais, entón te acompaña e te vai guiando. Ves que está ilusionada, quere como ver como vai a cousa, aínda que ela ao final non participa. E vai pois felizmente falando contigo, eloxiando as túas cualidades que comentaron as túas compañeiras sobre o boa que es nisto, e parece que ten altas expectativas nesta carreira. Sin presión. Sin presión. Vale. E polo outro lado, as túas compañeiras foron a buscar esa zona. Algunha me tira supervivencia? ¿Cómo está tu supervivencia, querida Moira? Non te encantaría saberlo. Pues 1+3, nin tan mal. Hola, aquí. A ver, que vendo que igual, la nena sabe que vai. Dale, grillo. A ver qué sale de ahí. A ver cuando le sale pata. Axúdache, bon axudar. Axuda. Que tiene proficiency. Estoy con vantaxe, entón. Se ela só te pode dar Me vantaxe axuda. se ela ten competencia. E non creo que teña. Teño competencia en Ah, sí? supervivencia. Sí, Pois de nada, eso dale. salió unha vez a casa e dixo, me lo anoto todo. Tengo un librito de supervivencia. Non funcionou moi ben. Bueno, un Verga. pouquiño. Vale, pode ser que tardedes máis do que contabades en atopar o círculo, pero tedes que ter en conta que é un círculo bastante chiquito. Vale? E aos pés dunha árbore vedes, pois, ese círculo. Moira, faime unha tirada de salvación da sabedoría. Hola. Puedo sobrevivir hoy, gracias. Hola. Estás inspiradísima. Vale, pois Moira, por uns segundos volves a esa ducha e ves dúas liñas rectas de sangre ante os teus pés, pero mantés a compostura. Daste conta de que ese círculo normalmente se emprega como para comunicación, pero ves que as liñas non están como un círculo, digamos, liso, senón que hai como marcas rugosas, como se algún tipo de presión se exercera e esparcira un pouco de area, como se algo non fora ben, como se acontecese algo inagardado.
este círculo non saiu ben como se esperaba e explica como desde os problemas da rugosidade do círculo de que esto non saiu como tiña que sair. Aí vou a buscar sangue, pegadas, restos de mini roupa, restos de, sabes, poñéndome no peor. Sí. Ela inmediatamente puxose no peor, estoupou e vou buscar, sabes, Vale. quero quedarme. Podes facer unha tirada de percepción ou de investigación. Investigación por 1000, sabes que non te digo. A ver, vamos. É 9, xe. Ai, Vale. Oh, ver. Vale, pois mentres vos estades investigando nesta zona, escoitades algo de balbordo a certa distancia. Vedes que está a Greta celebrando na distancia. Por que imos gañar, verdade? Está aí motivando a súa compañeira de batalla, a que chama Mazazo. E vedes como se van achegando Shinies e Tilana tamén o grupo. Lles van dicindo, colocade aquí xa, preparadevos. Mentres tanto ti, compañeira Desdémona, investigando un pouco, non só revisas o chan, que aí parece que efectivamente como que as follas, como se viñera vento dende o centro as afastase do círculo, pero apalpando o tronco notas que a certa altura, máis ou menos a da túa man, hai como unha marca estrana na corteza. Parece como algo bastante pequeno e ten como debuxo dun corazón e unhas mans cravadas como se lle deran un mini puñetazo a tronco de árbore. Ok. Isto, o que pode querer decir isto é que estuvera viva cando lle saleu mal. O sea que non estoupou! Non estoupou! Que maravilla! Pensabas que estoupara. É que as cousas máxicas cando salen mal a veces salen moi mal. Non hai nada no medio entre sair ben e estoupar. Bueno, quero poñerme no peor e vamos subindo a cara arriba, sabes? Non estoupou, perfecto. Vamos seguinte, non quedaron sen brazos nen pernas. Seguinte. E mentres Moira che fala, Desdémona, ves como Moira fai seguinte e fai eses xestos e por un momento se queda cos ollos completamente en branco, paralizada, e logo como que recuperas a consciencia, Moira. Estabas coa postura así. Moira? Empezas a escoitar, Moira, como uns sonidos de vento que se cruza entre sí. Empezas a ver como diante de ti nesa árbore se abre un portal, como no conxuro de Paso Arbóreo, que de si non ve, só ti ves esa apertura. Empezas a ver no chan esas marcas paralelas que van avanzando hacia o centro e ves como entre elas se vai transformando, formándose preto de ti máis escuro, e a medida que se afasta ese debuxo do círculo cos símbolos dentro, e sintes como que a medida que vai avanzando vai esvaecéndose unha parte del, como se fora destrozando, e tes esa sensación como de que pouco a pouco hai algo moi turbio ao outro lado, e mentres ves isto a este lado escoitas unha voz coñecida detrás de ti, aínda a certa distancia, que cinzas, que che di, Moira, xa sei o que imos a cear, e se ven achegando lentamente mentres ti sintes a ese lado como as liñas que se debuxaron no chan se van esvaecendo pouco a pouco, como o portal vai encolléndose, e sintes de algún modo o medo dunha compañeira que pouco a pouco vas deixando de sentir. Sintes que Queen está ao outro lado en perigo. No, tío. Moira vai coller, vai avanzar, aunque de si non este vendo nada, vai poñerlle mientras camiña, a ver si no brazo e dille, vuelvo agora, cuida por mí, segue andando, ella remata dicindo vémonos de si, que es como a primeira vez que realmente Moira
lle chama de si a este mon, e cruzado o portal. Pois... Que? No momento en que Moira desaparece achegándose a un tronco, veríades a cara como se desfigura de Cinzras non entendendo que está pasando. Xenis podría estar prestando a vos atención se non fora porque a apertura diso parece que xerou algún tipo de inestabilidade e tanto Carmiña como Mazazo están empezando a agrandar, o seu tamaño aumenta e vedes como empezan a atacar a Greta e a Tilana como se estiveran cheas de ira, pero vos que estades preto dese, bueno, vos, desi, porque Moira xa non está aí, sintes como dende ese tronco de árbore sai como unha luz radiante moi intensa que te cega por completo, e Shinies un pouquiño máis adiante cando chega hacia ali tamén o que escoitades é de fondo unha especie de graznido de Mavinda, dicir, rapaces, rapazas, e pechamos así a sesión de hoxe. Espera, antes de que Moira cruce completamente o portal, Desi vai botar o brazo e non a vai poder suxetar, pero como a quen que a quere suxetar, entonces non pode facelo, faise a través do portal. Eso atopas esa luz branca. Eso pa Queen, pa ti Queen. Besitos. A ti, güey. Así que Avanzando a pasos agigantados, tanto que está muy impresionante. Exacto. sentistedes como un cruce de unhas enerxías moi fortes. Moira cruzou outro lado, non saberemos que pasou ou pasa ali con ela e con Queen. En este outro lado parece que perdedes esa consciencia e na seguinte sesión veremos what happened.